sí, que xa vou. Estádesme estresando. Colle a roupa, pon a roupa, pon a lavadora. E despois, xa será culpa miña, claro, que se estropee. Xa vos dixen que a última vez non foi cousa miña, que foi cousa da resistencia. Ha de broncano, non, home. Ha de broncano, non. Nin a casa de papel tampouco. Eu non sei que vos dou con eso. A verdad, eso non sei, non ten xeito ningún. Eso parece unha mezcla entre Rambo e Cristal. Unha mezcla entre Rambo e Cristal. Mediodía as hostias e outro mediodía a chorros e bicos. Pero bueno, despois, claro, así vos teñen a casa de cabeza lavada que vos puxestes a comprar papel ao tolo. Porque, home, non me dixas que xeito ten comprar 50.000 rollos de papel. Despois, claro, andábamos a xojar aos toquiños, a abdominales... Non ten xeito ningún. Pero, bueno, o que non vos perdono, esta xuventude ahora, o que non vos perdono, porque, a ver, esta é a miña cuarta cuarentena. Eu xa pasei tres. Nas outras, ainda máis ou menos, porque a escoba era nova. Pero nesta, nada, chicote. Pero vos, home, non me fastidiades, que este salindo nos medios, que non se venden condóns. Ainda que solo sexa pola dignidade de España, home, que salga nos medios, que se ajotan as existencias de condóns en España. Facede pola dignidade do país. Que si, home, que xa vou.